As conserveiras responden ás novas mobilizacións no sector cun anuncio de peche patronal para toda a semana do 14 de marzo. Fano tras a convocatoria de novas protestas por parte dos traballadores. Este sábado vai haber unha manifestación en Boiro e para esa semana de marzo convocouse folga para os días 14, 16 e 18. Nun comunicado, Feicopesca asegura que esta decisión provén de varias circunstancias. A primeira di a firme vontade de preservar a integridade física de todas as persoas traballadoras do sector logo dos incidentes ocorridos durante as últimas xornadas de folga. Nese mesmo documento aseguran que a comezos deste mes propuxeron un incremento salarial do 7,5%. Lamentan que os sindicatos convocasen os novos paros para marzo sen, ao seu parecer, oportunidade previa de negociación. Agardan que esa negociación poida resolverse antes dese anunciado peche patronal sen maiores repercusións económicas din pro sector. Ademais, apuntan a que o peche patronal que poñen sobre a mesa suporía un duro impacto tratarse dunha semana completa de suspensión de contratos. Así todo, reiteran a súa vontade de diálogo e pídenlle moderación aos sindicatos, facendo un chamamento a que cancelen de inmediato esas movilizacións.